xa está. Vale, apuntar, curar, cambiar. Cambiar. As diferentes armas, inventario no I. Correr. Ah, vale, puedo correr. Vale, bastante obvio todo. ¡Hey! Vale, a porta estaba aquí. Non me quero desorientar. ¡Ah, mamá! Bueno, tuneado. Estou sangrando un pouquiño. Vale, teño un pincho. Supoño que é para operar nas cousas, non? Sí. Dirección, usar. Ah, vale. Sí, vale. Penso que é como mini... Uf. Sí, porque penso que son todos chamucos, vamos. Estou en tensión aí constante. E agora como se sai? Vale. Teño que ir correndo. Vale, xa estamos nesta parte que se vía desde arriba. Supoño que teño que subir. Vale, non podo utilizar isto ainda. Bueno, podo utilizarlo, pero está como enganxado, non? Ai. Aí hai outra porta. Joder, mira que é fácil perderse aquí, eh? É que é todo moi semellante. Te supoño que é para simplemente abrir a porta esa, non? Sí. Atascada tamén. Vamos a subir se podo. A ver se podo desatascar todo. Non sei, ten pinta de ser como unhas, basicamente, o chan. Está roto. Vale, pecha iso. Pecha iso. E pecha iso. Agora se supón que teño que darlle voltas. Hola, Clara. Cambiache de horario. Sí, agora streameo cando podo, non cando quero. Entre unhas cousas e outras non teño tempo para nada. Vale, pechouse todo. Entón, que tal? E agora poder... hai- Vale, é para coller algo. Entón, ese algo... Teño que xerar a plataforma. Que podería coller? Isto.
Está ben. Desde aquí, que é o máis central, pero non hai nada que este mirando para a torre esta, ¿no? Ah, antes no se podía... Vale, é para facer entre dous iso. Estou me perdendo, eh. Vale, temos unha rebanadora. Que para que a quero? Non sei. É que hai peña rebanada. Cadáveres. Creo que son as primeiras cousas que vexo. Vale, aquí unha calibera. Vale, o cadáver. Ostra, para coller o cadáver e deixala. Bueno, o cadáver ou o corpo, que sei. Non. Vale, para coller algo de aí e deixalo na silla, non? Que é como unha especie de rail. Rail que se interrompe aquí. Entón igual non era só para xirar isto. Era para coller un corpo e leválo ata alá. Pero desde onde viría o corpo ese? Meu Deus. Ah, desde aquí. Non, non é un corpo. Ah, pois penso que se. Se hai un corpo aí, isto botaría fora. É outra grúa. Pode que me este adiantando aos acontecementos. Outra grúa con outro mecanismo. Hola, Kodama. Vale, aí aparecen os reis que están todos quitados. Vale. Vamos a sair.
A ver. A cadeira que me marcan, ¿dónde estaba? Tiene que estar por aquí, ¿no? Ahí había un dos reis. Aquí nada. Esto era como para coller un corpo. Sí, ben. Ainda estou probando todo. Vale, se houvese alguén na cadeira. No, non me parecía o símbolo de... No, creo que eso é na transición. Aí. Pero podes mover a silla sen estar sentado nela. Pues non teño maneira de meterme, non? Eu xa quedei atascado. Pero a porta non abre, que porta? A grande esta. Ah, non fun por aí tamén. Non. Teña que dar á vez. Como se fixera falta outra persoa ou que se manteña máis tempo o rollo. Pero por aquí non fun. Ah, sí, non? Non é o do huevito, sí. É o do huevito. Igual fuches para outro sitio. Non pode ser. Bueno, aquí está o de cerrar. Así que sería como a última etapa, penso. Que non hai nada. Como uma especie de cámaras de éxtase. Corpos. Ah, pois eso abrino eu. Xa o pasei. Primeiro teslle que dar a un lado e despois a outro, despois xogar co rollo e dache tempo a meterte correndo. Este é o do gancho, pero non serve hasta que lle trae a silla para aquí. Si, a teño que traer. En principio sí, porque hai os reis. Pero... todo que son zonas novas despistanme moito. Ademais, ao non ter mapa ni nada así. Vale, iso fai como un círculo. Entro por aí e saio por aí. Aquí non hai nada, non? Só isto.
outro rail. Vale, vamos a abrir. A ver se teño que traer algo do outro lado. Vale, cal abren. Vale, este da dereita. Ese non. No, non podo avisar por aquí. Abrín ese. Por aquí creo que é por donde cheguei. Sí. Por aquí cheguei. Se poidera operar isto. Pero non podo. Ah, para meterme. Podo intentar meterme na maquinaria esa. No, non me dá tempo. É que é como se me fixera falta outra persoa, literalmente, de outro corpo ou algo así. Porque iso é para dous. Iso é para dous. Isto tamén. É de abrir. Xeo. Left. Vale, apuntar, curar, cambiar. Bueno, creo que non podo. Cambiar entre quen? Isto non, só move o que hai xa na silla para aí. Non me jodas. Para iso estamos, persoas e xente non Kodama.
Xente moitas, persoas poucas aquí, eh? Que é isto? Non podo pasar. Igual é para máis adiante. Vale, as vías chegan ata aquí. Non sei se é circular. Menos mal que me oriento bastante ben. Pero isto laberíntico non o seguinte. Non podo pasar. Así de dereita. Vamos a seguir por aquí. Este será o centro. É como constantemente me falta un elemento. Fai que colle algo aí e o deixa... Aí, non? Meu Deus. Ah, vale. Este ten luz. É puzzle ou algo así. Non podo mover. Ai, mamá. A ver, son 4. Teño que coller un que sexa horizontal. No, tampouco. Para abaixo, non? Estos son 4 ou 2? Creo que hai que xuntar os que teñen luz, vamos. Idea un pouco de bombero, pero...
outro lado non hai nada, non? Vale, falta ya un elemento aí. A ver. ¡Epa! Aí, colla. Bien, bien. Sexa o que for que... E non hai máis que sexan individuais, non era o único, penso. Bueno, teño este, a ver. Hostia, ese son foi extraño. Ese funciona. Vale, non. Funcionou no que tiña luz. E outro está encapsulado con outra, non? Vale, isto ocupa moitísimo, entón quedase aí. Estes son dous, así que... No. Sí, penso que nada. Vamos a mirar. A ver se me fan falta máis. Volvo a este puzzle a ver se é posible solucionalo. Por aquí hai outro pasillo. Vin por este ou vin polo outro? Por este, penso. Ah, non. Por aquí. E aquí. Ai. Préstase tanto a explorar o xogo que... Meu Deus. Agobia. Vale. Deberíamos ter o chamuco por aí tirado, non? Que sería moito que queran así.
ver se o podo ver desde aquí. Non, aquí non cambiou nada. Que parecía que se soltaba e que caía, non? Sí, aí non está. Ademais caía para baixo, quero decir. Debeu caer nesta zona. Por lo menos debería haber un cascallo ou algo así pequeno. Non nada. O da serra, por aquí estará a outra grúa. Non, fai un son como si lle faltara algo ao mecanismo. Vale. Vale, quedou desde aí, non? Esa é a zona onde estaba eu cos rollos e debeu caer. Caeu aí arriba. Sí, pois igual teño que intentalo con outro. Cur. Pero penso que o que é vertical que ni siquiera dá ten espazo para moverse para meterse aí. Igual cambiou algo. Ao baixar. Correndo. Vale. Non xogar con mando porque ao ser tanto de pasear e puzzles. Vale, o que ten a luz está aquí.
podo xogar co Dai. Vale, isto pode mover para aquí ou para aquí. Tería que sacar máis pequeniñas, ¿no? Podo. Mm, Vale, temos tres pequeniños aquí, ¿no? Sí. Entón teño que intentar sacalas de circulación. Por aquí podese mover? Penso que non, non? Non. Entón este rollo ten que pasar sempre. No. Pensei que podía baixalo a punto. Vale. Entón teño que sacar os pequeniños de circulación. Vale. Penso que aquí xa non estorbarían demasiado. Mm. Estos tres sí que os teño que usar. Habría forma de mover isto movendo os outros? Dóeme. Dóeme. Que hai como unha gran ponte aquí. E se poño este aí na gran ponte, pois. Podo baixalo. A ver. E pasar o resto para outro lado, non? Nope.
Este queda atascado. Meu Deus! Como chegar a un xogo de grúa raro. Un pequeno fallo. Meu Deus, onde che leva? Teño que pasar primeiro un dos pequenos para ali. A ver. Antes que este, entón este non o podo mover. E se fago ese? Vale, penso que está xa. Familia, hoy comemos, Me duele el cerebro de pensar. ¡Oh, mamma mía! Vale, non rompeu, familia. Hai uns pés colgando. Hola, Sislux, ¿qué tal? Bien. Está vivo, está vivo. Ahí se compadre. ¡Oh! Vamos a mirar, correr. Apuntar, disparar, parar. Inventario I. Vale. Eu porque o leva agardando moitísimo tempo. E sabía que máis ou menos ia ser así, rollo unha aventura gráfica de puzzles e todo iso. Vamos. A ver que tal a historia, sí. Pero bueno, a min xa só a estética, xa só pola estética xa ia pillar 100%. Pero iso, quero ver como de creepy e de mal rollero é. Sempre me gustou a obra de Giger e así. Vale. Está aí o pobre. No, antes de nada.
No, eu non teño moito. Eu a acción sabía que ia ter pouca ou nada, sabes? Que pode que teñas armas, pero non xogo así. A acción, non sei, a min chamaríame menos con máis acción, de feito. Vale. Tengo un huevo. Teño un colega, mamá. Meu pobre. Que tal? Vamos. Que che pasou? Aí vai a dedos, Então non sei o que fai. Então vamos se poñer aquí. Bueno. Aí non estarás ben, meu home. Que che pasa? Vamos. Eleva o cheo. Ti tranqui que xa conduzo eu. Ah, no, aquí no. É na seguinte. Espera que teño que ir a cambiar o camiño, Veño agora. Vamos así, deixo aquí. Non te movas, corre. Temos que ir por este. Penso. Ou antes terei que ir á serra. Yes. Vamos. Corre, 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 que está o colega aí esperando. Epa. Un Alien Isolation? No, no, para nada. A ver, xa desde as primeiras demos e así... Bueno, demos. Desde as primeiras imaxes do xogo xa se supoñía que ia ser así moito máis chill. É rollo grima, pero vai ser un terror, sabes? De carne, basicamente. Rollo entre peli de Cronenberg e Alien. Vale. A ver se podemos facer algo. Temos un huevo, mamá. Ah, eso creo que o vai sacar da coraza, ¿no? Ah, levo yo un brazo por diante. Eu pobre. Que temos un brazo.
Meu home, chao. Con outro brazo podemos... Ah, xa se me ven a man. Ah, que levo o brazo do outro, non? Vale. Eu poderei facer máis. Vale, levo a man, pero esta man non ten o pinchiño. Non, aquí sempre poño a miña. Non sei por qué. Ah, agora podo interactuar con isto. Ah, pois hai un pinchito. Vale, perfecto. Agora sí. Pinchito. Ah, pero se a deixo aí, xa podo abrir. Pasamos correndo por aí. Ah, non fai falta pasar correndo. Su. Vale. Perfecto. Moi humano non parece. Ten como... Ten toda esa cabeza así, Todo de corpos. Vale. A primeira á dereita metinme. Hai como unha cara. E aquí non hai nada, non? Bueno, cara, por que quero ver? Vale, non podo interactuar con iso. Parecen rollo gelatina do peixe que ten para todas as peñas algúns peixes que son algo graxos. No, non, non. Supoñeo que hai outro control. Ou é o de antes? Non, é outro. Unha cápsula.
Si é o único que estaba aberto, non? Vale, deixou a especie de ovo aí. Brilla queda justo. E abreuse a porta. Esta zona. De alguma maneira teño que intentar pasar por aquí, ¿no? No. Está isto no medio. Terei que coller máis. Por aí non vexo outra. Haberá máis arriba? E outra, podes acceder aí arriba? Ponteña que abrín, non chega, non? Bueno, hai outro camiño por aí. Que laberíntico todo, meu Deus. Non? Non. Tería que buscar unha forma de ver todo desde arriba, vamos. Aquí xa me dixen antes que non podía, non? Interactuar. Pois... nada. Tampouco? Parece exactamente a outra parte, pero invertida.
Vamos, que desde aquí, desde o centro, podía pasar dunha a outra. Este é o que se ve desde a plataforma central, que tampouco pode interactuar con iso. Supoño que teño que abrir como máis ovos destos, pero o problema é onde están. É desde onde podo manexar iso porque teño unha visión moi limitada. Isto realmente non habilitou nada, simplemente esta zona desde que non podo acceder a ningún outro sitio, nin facer nada. Con isto ni sequera podo interactuar. Tampouco podo sacar a nave para fora, non? Non, non vai máis para alá. O que si é que sube moito e baixa moito, entón supoño que teño que habilitar os outros 3 ovos esos. Terá algo que ver cas cousiñas cas que non podo interactuar? Porque son dúas e faltanme dúas. Non podo agora. E aquí tampouco. E aí arriba non se pode ir, non? Vai mal rollo. É mal rollo acumulativo. Vou xogando máis e máis e cada vez vai me dando como máis mal rollo. Porque me sinto sempre como super perdido e así. Bueno, vamos á plataforma central. A ver si temos algunha idea ou... Pois non, o camiño está dividido en 3. Aí xa fun polos 3. E isto nada, isto ascensor, non sei. Non podo baixar. Parece un corazón xigantesco. ¡Oh! ¡Qué susto! Ah, vale. Que? Como un arma? Sí. Vale. Ah, vale. Isto supoño que yo podo enchufar aos sitios por donde non... Iso que é vida... 3, 6, 8... Hostia, tío, que susto, eh. Levaba tanto tempo sin que pasara nada así que se movera sin... Ah, vale. E agora sí que podo interactuar con isto.
Vale. E polo outro lado supoño que será o mesmo. Non podo pasar. Aquí está outro ovo. Aí vamos. Outro aberto. Aí teño que ir para outro lado. Vale. Perfecto. Vou ver si me leva a outro sitio ou algo. Non, exactamente o mesmo. Non podo interactuar. Pois teño que ir para a dereita agora. Espero que se activen os bechos cando active o chintófono. Escoito como ruido branco, ¿no? Como estática. Vale. Máis oviños desos. Exactamente o mesmo, non? Sí. Ovo, collo. Ter moito cuidado con que non me den co fume. E repetimos o proceso. Epa, custou, eh? É o terceiro. Non podo?
Ah, teño que soltar a cápsula. Non podo. Quedoulle a cápsula atorada. Que extraño. Ah, falta esto. ¿Qué? Topo todo. Estánme consumindo algo. O chan. ¿Qué? ¿Dónde estoy? No me puedo mover. ¿Otra vez? Ah, mamá. Ah. Vale, o certo que era como que teño no recordo seu, non? Que de repente se convertía todo en carne tamén outra. Máis cadáveres. Mentras que haxa cadáveres é que vou polo bo camiño. Eu diría a esquerda sempre, non? Op, non hai nada. Meus pobres. Epa!
Outro arco. Mm, Están entre naves, pazos. Parece unha especie de peixe xigante. Ali hai como unha luz. Ou simplemente é un reflexo. Sí, un reflexo. Como vai cambiando a música? Ah, bueno, a banda sonora. Parece como unha especie de ramas. É que aquí a liña entre unhas raíces e uns intestinos é moi feble. Está me dando como uns baixóns de FPS un pouco raros. Parecese bastante a donde tiven eu o accidente ese. Non? Si, unha ponte. Había dúas portas. Sempre á dereita, neste xogo. Vale, vechos. Cousa que antes non había. Se o vecho está pola esquerda, terei que ir pola dereita. Supoño. Supoño mal, porque lle din toda a volta a isto. Está como chamando por mí, non? Non podo activalo. Ten como un caparazón. Isto tampouco. E isto tampouco. Non podo activar nada aquí, non? Ai. Nada. Había unha porta ali á esquerda. Aquí agora a miña esquerda. E por aquí sí que podo ir, non? Penso.
penso mal, penso mal. Unha especie de chave. Ah, xa non teño pincho. Vamos, que é outro corpo, outra persoa. Non sei para que. É como un puzzle. Márcame que non, márcame que non. Volvemos ao de antes. Uepa. Márcame que non. Este que sei. Vale. Vale. Nada, teño que correr máis ou teño que deixar isto como enganchado, non? Ah, hai ali como outra palanca diferente, non? Sí. É que así non vai ser. Brutal que en vez de un botón que che poña mete os dedos, Cago en Dios. Sei que vou ben porque me apareceu o bichiño ese. Ah, vale. É como un sistema de túneles. Vale, comecei pola esquerda. Ah, non teño pincho, claro. Pois nada, vou non deixar por aquí, que vou papar. Despois, máis tarde, volverei. Así que nada. Está interesante. Quero decir, é a clase de xogos que me enganchan a min así de xogar da tirada, de pasalos. Así que nada, seguirei. Veña, un aperto. Deica.